Das 54 rutas coa bandeira Sendeiro Azul Gué en Galicia, 8 están no concello de Sanxenxo. O municipio sitúase tamén neste caso a cabeza como o concello de España que máis distintivos deste tipo posúe. Esta mañá o alcalde e a conselleira de Medio Ambiente izaron unha desas insignias na ruta dos Carballos de Aldariz. Lembraron que Sanxenxo é o municipio con máis distintivos deste tipo e tamén con máis bandeiras azuis nas súas praias. É o primeiro municipio español con un maior número de bandeiras azuis nas súas praias, un total de 17. A isto hai que engadir tamén as bandeiras azuis dos seus portos e o seu centro azul, pero volve a bater de novo un récord, pero un récord en positivismo dende o punto de vista medioambiental. E convértese tamén no primeiro municipio a nivel nacional en maior número de sendeiros azuis. Porque tanto a conselleira como o alcalde reivindicaron que Sanxenxo é moito máis que sole praia. O municipio conta cunha completa rede de sendeiros con esta insignia que recoñece a posta en valor de itinerarios peonís mediante a súa transformación en contornas naturais respectuosas e sostibles. Non é algo doado porque ten unha serie de auditorías e hai que cumplir unha serie de condicións. Dentro desas condicións é ter unha sinalética onde a xente saiba de primeira man que é o que visita ao longo deste sendeiro. Ese sendeiro, ademais, ha de ser o máximo posible accesible. A restauración que se faga deste sendeiro ten que ter un valor e ha de ser característico xunto coa zona. Dos 8 sendeiros azuis que hai en Sanxenxo, 2 son totalmente interiores. O alcalde avanzou hoxe que queren seguir ampliando esta rede comprometéndose a crear un novo por ano. Sanxenxo debería, e traballamos nesa linha de apostar por facer un sendeiro azul cada ano. E vámoslo a intentar, porque hai zonas que faltan por descubrir. Esperemos seguir contando coa axuda da Consellería de Medio Ambiente, da Xunta de Galicia, por lo tanto, para levar a cabo todos esos sendeiros que nos están vindo moi ben. Por que? Porque nun sendeiro, precisamente, xa está un día magnífico para facer un recorrido destos. Entonces, dos 365 días diferentes que ten Sanxenxo, moitos deses días, as persoas que ven Sanxenxo queren conocer o interior, e os sendeiros é unha oportunidade para dar a conocer o interior de Sanxenxo. Ademais deste dos Carballos de Aldariz, completan a lista de sendeiros azuis de Sanxenxo, a senda fluvial do río Pontillón, o sendeiro máxico da Lanzada e as rutas litorais Areas, Punta Festiñazo, Canelas, Punta Cabicastro, Montalvo Major, Paxariñas Montalvo e Sanxenxo Portonovo.